cuenta con 24 es que cambia, años de experiencia que en la industria esto... del hosting en España no. y actualmente es, que es, es responsable de, de las comunidades hispanohablantes no. y en crecimiento en Automatik. Claro. Nos va a hablar de soporte para WordPress, tendencias comunes y sus soluciones. No meu background, eu veño do do mundo do hosting. E levo traballando no mundo do alojamiento web eh dende fai 24 24 anos. Eh os meus comezos foron en soporte técnico. Por lo tanto, que vou dicir hoxe ten relación con esa experiencia que tive en cando empecé a traballar no mundo de alojamento web e ao mesmo tempo eh, do meu conhecimento das cosas que pasan ahora mismo no mundo Wordpress por traballar tamén eh, en Wordpress.com que tamén un, un alojamento neste caso. Bueno, este é es un típico mensaje unha secuencia de mensajes pero lo voy a leer, porque hai gente que non lo pode ler entón, queres borrar a conta do teu dominio dos nosos servidores? Segunda mensaje. Esto, máis dun eh, eh, o vivirá en, en algún momento, seguro que o, que o vistes nun panel de control. Estás seguro de que queres borrar a conta dos nosos servidores? Borrar a conta dos nosos servidores implica que non terás máis acceso a ela e os contidos borraránse. Unha vez borrada a conta, manteremos unha copia de seguridade o teu sitio web. Isto ten relación co, co que ven dicindo Fernando a parto da CAP. durante un mes, e o prezo de recuperación será de XX euros, eh, os que sexan ou nada, a veces é gratis, non? pero tamén pode ter un coste. Está seguro de que queres borrar a conta tal ta, ta, dos nosos servidores? Seguro? Sí. Vale. Pois pues este é es o inicio, isto é o inicio, comezo de moitas desgracias que ocurren cando migramos dun proveedor a outro. Cando estamos facendo unha actualización moi importante. Cando ou cando estás pedindo nunha migración borrar o antigo servidor para poder pasalo novo, ¿no? Entón, falaremos do backup eh, eh, con esta broma. Máis cosas que recibimos nos centros de soporte, de alojamento web, estamos falando, eh, de hosting. Oye, como configura a miña conta de Gmail? Los proveedores de eh, alojamento non están para estas cousas. Por lo tanto, vou dicir as típicas cosas que os erros que cometemos e eh, como se ven desde o punto de vista do proveedor de hosting e a veces tamén desde o cliente. Como instalo Shopify no meu WordPress? Seguro que xa hai unha vivo por aquí. O non podo ver marca.com, están ben os servidores? Isto é real, eh? Isto é real. Aquí hai tres cousas moi... Eh, tres cousas fundamentales. Unha, algo que se mantén durante moitos anos, que os proveedores de hosting daban soporte, por exemplo, de contas de Outlook. Que é unha cousa que é de terceros. Eh, por exemplo, fallanos non daban soporte de WordPress. Agora sí. Por lo tanto, esto é unha cosa máis dos proveedores de hosting. A segunda é algo que alguén ou veu por aí, eh, Shopify é, é a leche. Venga, vamos, instálalo no Wordpress que seguro que funciona. E claro, e van ao equipo de soporto a preguntarlo. Non é unha mala idea que teñas un blog en Wordpress e que teñas unha tenda en Shopify. Pero, bueno, non é, é para oxe esto. É mellor que teñas bu. Sin ninguna dúbida. Pero hai xente que pregunta estas cosas por desconhecemento. Non pasa nada, para eso está o soporte. E logo, a xente que confunde os términos. Non pasa nada. Eh, todos os equipos de soporte están preparados de calquera empresa para poder contestar estas por moi rara, por moi raro que sexa. Vale? Bueno, a final, cando temos unha instalación WordPress, eh, prácticamente desde, dende aquí, dende o ordenador, no momento que faga unha chamada para unha página web, hasta que chega aos servidores, en todo ese camiño pode haber 9, 10, 11, 12 proveedores. En todo ese camiño, incluído o alojamento web, incluído eh, o Wordpress instalado ali, hai posibilidades de que se produzcan incidencias. É tan, tan sinxelo como eso. Moitas veces eh, poden ser eh, pola nosa conta, porque temos unha instalación Wordpress que ten un tema, ou tens un tema escollido, eh, pero hai máis instalados. Tens plugins. Ao final, hai un montón de software en diferentes módulos que estás utilizando na túa instalación. Podes ter incidencias de seguridade polas cosas que ti fais mal ou polo anterior, por vulnerabilidades, como comentaba ahora Fernando, eh, nos temas, nos plugins e nos temas. E logo temas de rendemento dependendo de como, eh, de como teñas preparada a túa página web ou dependendo do proveedor de hosting que estés utilizando. E aparte de todo isto, pois pues como os comentaba, o hosting, o entorno chamado ambiente, máis as incidencias xerais. Por lo tanto, no momento en que estamos a traballar en internet, eh facendo páginas web, eh, páginas web, facendo calquera cousa que teña unha publicación e unha visibilidade nun explorador, temos posibilidades de ter incidencias en todas estas áreas. Eh vou falar de cuatro ou cinco rápido porque xa se me pasou o tempo. Serais os vou contar as, as que penso que, que son máis peligrosas, por decirlo así. Que, que é o máis peligroso que, se que che pode pasar con dominio? Que non se renove. É eh, que a partir de aí sucedan cosas peores, claro. Pero a, a, a base de todo é que non se renove. Como se soluciona isto? É que teño que ir rápido, senón para un pouco máis que a, a dirección de contacto administrativo de correo electrónico que estés utilizando se xa unha fora do dominio e que esté sempre activa e que procures ter máis ou menos todas na mesma dirección de correo electrónico seres se capaz de mantela viva, por decirlo así. Se non é un peligro. E como se renovan? Como se renovan, tamén falando das contas de gestión do alojamento. Por que se poden perder? Podense perder por, porque hai erro no, no medio de pago. Podense perder porque a dirección de contacto administrativo non a lees, porque normalmente os proveedores enviamos e-mails. E hai que lelos. Ou SMS, que hai que lelos. E Eh, de vez en cando hai xente pues, que non os le... Eh, por exemplo, pues, que te dé un erro un sistema de pago, vai facer que todas estas cosas en cadea fallen. E logo, o máis difícil de resolver, que xa é fora do alojamento, do Wordpress, de nada. Cando ocurre que hai eh, profesionais da, do diseño web, do marketing, que xa se encargan a compra do dominio e a contratación do hosting a certos clientes. E hai compañías que o fan ben, é moi profesional, e hai outras que registran tanto o hosting como o dominio o seu nome en vez do nome do cliente. Estas cosas pasan todos os días. Entón, no momento en que vayamos contratar tanto dominio como, eh, como alojamento, temos que tener en conta que debe estar o noso nome. E que haxa unha forma de poder contactar e que sepan que sou eu que normalmente a conta de, a dirección de contacto administrativo. Moi sincero, moi sincero. Pero eso sí, de aquí é moi difícil salir. Ah, oh, que bien, mira. Adiós, ¿dónde está esto? Eh, ¿Dónde va? no No, esa no. <laughs> esa no está en la presentación. Uh, Venga, a la izquierda, a la izquierda, a la izquierda. Un poquito más, un poquito más. Bueno, gracias. <laughs> bueno. Pongo ejemplos reales. Esto es real, eh. Oye, cómo entro, cómo entro una en web, cómo entro en un nuevo blog, cómo tal. Se no, se, no, se os proveedores de aloxamento tivésemos que quitar todas as preguntas deste estilo que recibimos no día a día, o mellor que quedábamos con 30-40% menos das consultas que recibimos. Como entro aquí, como entro a lá, como recupero isto, como recupero outro. Isto prácticamente é unha cosa normal, non pasa nada, perso estamos. Pero hai, hai outros métodos. En todo caso, isto é do, do máis eh, fácil que ocurra sigamos o exemplo que comentaba Fernando Tellado con doble autenticación. Pongamos esta parte todavía máis, algo máis complexa pola nosa seguridade. Recuperación de datos. Estos son reais. Eh? Eh, neste caso pedía a versión de mañán. O sea, regreso futuro ou algo así. Recuperación de datos. Eh, backup. A isto le vamos a dedicar un capítulo moi breve porque con lo que ha comentado Fernando ya llevamos bastante. Lo primero, a primeira cosa que se fai no momento que contratas un servicio ou tes unha página web é probar o backup. Fernando, os teus pés, pero é verdad. O primeiro que é, é, é comprobalo. Eu, é, eu vi no ano 2005 eh, como pensaba unha empresa con 17 empleados e 400 webs porque tiñan un grupo de 4 servidores dedicados e nunca comprobaron se si tiñan o backup. Alguén cometeu un erro de, de borrado de, dun disco e tuvieron que cerrar a compañía, non, non, hubo, non hubo perdón. Non tiñan forma ninguna de poder recuperar, porque en aquel momento non había eh, nube, nin había Dropbox, nin outra serie de, de ferramentas que temos a, agora que somos afortunados por telas. Entón, este é o primeiro que tedes que facer, isto é superimportante. Como decía Fernando, abres un directorio, instalas aí e probas se funciona. Porque É unha porcent porcentaxe moi pequena, pero hai certas eh, copias de backup que están corruptas, que non funcionan, que non van a la base de datos. E, e o día que se fan falta en ates, pois pues, é o peor día que hai. E, cando falemos de migracións, que é un momento delicado, a verdade é que o meu consello é que confiedes o proveedor de hosting que vos faga a migración, aun así é importante que vos eh, teñades unha copia. E nunca dedes de baixa o antigo hosting, hasta que non esté perfectamente comprobado no seguinte que está todo funcionando. Que non nos hemos olvidado unha web que estaba nun nombre de máquina, tienda, punto, mi domínio... O sea, hasta que non esté todo perfecto, non se da bajo a anterior, inda que teñades que pagar unha ou dúas mensualidades máis. Eso sempre. E, por suposto, eh, te den conta que vos ofrece o, o vosso hosting para poder gestionar eh, isto eh relacionadas con entorno, co ambiente. Eh esta típica, eh, moi sinxela de de resolver. Estás actualizando, eh, non ves os resultados, Esto é fácil. Pode ser a caché do navegador, neste caso forzamos unha, un refresco con eh eh mayúsculas F5 en Windows e manzanita R, si no, se non recordo mal, se non me lembro mal, no no eh no Apple. Pode ser a caché do eh do plugin que teño o hosting ou do propio hosting eh ou pode ser a CDN. En todo caso, ah, bueno, e tamén tedes que comprobar onde realmente estás facendo os cambios, e comprobando onde se ven. Non vai a ser que estés facendo cambios no staging e comprobando na, na, na web en producción, que tamén pasa, non pasa nada. Somos humanos. Entón, eh, nos diferentes, eh, nas diferentes eh, ferramentas eh, de caché ou como esta de CDN, de Cloudflare que está en sitios, web, almacenamiento, caché, configuración, está ahí para que, por se si non o sabedes, sempre hai unha opción que se llama clear caché, e purge, e purgar e, a que querades utilizar, é a forma de solventalo, non hai, hai más historias Error de contido mixto, tes un SSL, TSL, TLS instalado pero eh, aparece o candado, o mensaje en vermelho, é feo, a, a non lle gusta a ninguén que cales son as a, solucións? Bueno, forzar o HTTPS, que o podes facer eh engadindo este código no HTACES, ou podes utilizar un plugin tan sencillo como a este se non queres complicarte a vida, eh, eh, sí. Lo mesmo que as ligazóns permanentes, os permalinks, eh a mellor forma de solventalo eh, eh renomeas o o actual fichero HTACES eh e creas un novo, simplemente agarrando os cambios que teñas da nosos axustes, é moi sinxelo. Eh En a, en algún proveedor de hosting existe a posibilidade de que o modo rewrite de Apache non este activado. Pois se activa poniendo un código como este en el .htaccess. Como veis, como vedes o .htaccess é bastante importante, o sea que coidade moito e non pegades e, copiades e pegades todo que encontrades por internet, porque se ven .htaccess de, o sea, que con todo lo existente pegado aí dentro. Pode ser que teña eh, que isto este pasando porque teña conflito con outros plugins eh, que escriben as, as URLs de outra forma. En todo caso, se soluciona ca ca primeira. E se non, tira desde de backup, de copia de seguridade, que eso sempre funciona. Ok. Eh, outro moi típico no soporte, o panel de administración no funciona. Polos datos de acceso, algún puli, eh algún plugin que pode impedir o acceso, firewall web de vez en cuando. e eh, eh, tamén existe a posibilidad de cando eh, vexades este erro na, no explorador, database base update required, eh, vais ides a WP content, eh, renomeades ou borrades eh, object caché este, este fichero para que os poda retornar. E comprobar se é eh, unha instalación que está en mantemento. Se está en mantemento, imos ao directorio raíz, e hai un fichero que se chama mantemento, borrámolo e comenzamos outra vez. Em... Esta típica referente a temas. Cambias de tema e perdiches a página de inicio. Vale. E a seguinte, se borras o bloque de contido, e as páxinas de repente teñen todo o mesmo contido. Então, as dúas son moi parecidas. As dúas son parecidas en que non, non é moi sinxelo, non é estado de todo claro como poder xestionar as opcións, de os ajustes da página de inicio. Non é, non, é, de todo claro. Entón, hai xente que está eh, engadendo contenido directamente eh, na plantilla do tema. Además, en algún exemplo como este, a ver si lo podo ver, lo podré ver, estaba como se facía. Eh, directamente, eh, a xente engade contido directamente nun bloque eh, e, aparece a protección co candado, incluso que, eh, esto non, non é para engadir contenido. E a xente engade contenido aí. E ao final, o que ocurren son estos dous errores. Simplemente porque hai bastantes usuarios que non, non teñen tan claro como, eh, eh, donde teñen que engadir o contenido. É que senón non ocurriría. Xa sabemos que freelance axencia, sabemos como, que sabedes como funciona, pero isto pasa. Igual que os proveedores de hosting temos as actualizacións automáticas para máis do 60-70% da xente que non teñen tempo para poder mirar a instalación. E temos que facelo poleres. E simplemente eh, a xente non ten claro exactamente onde se engade o contido, simplemente eso, e os consellos xa para correr. Simplemente se, se tedes, sodes donos, eh, donos eh, dun negocio, se vos, a vosa dedicación non é facer página, páxinas web, confiades en freelance, confiades en agencias, simplemente tedes que rodearos de xente que se dedica profesionalmente a isto. Eh, hai moitas formas de obter, obter axuda entre o soporte do voso proveedor de aloxamento, por, por exemplo, pero sobre todo tamén nos foros de Wordpress.org. Eh, por que? Porque é eh, un dos pocos sitios no mundo que está mantido por voluntarios e que teñen o inbox a cero todos os días, que é algo moi reseñable. É importante saber como se xestiona unha incidencia. Eh, por exemplo, eh, ter claro se ha habido algún tipo de cambio ou actualización antes de abrir un ticket ou abrir un chat a soporte para dar a mellor información porque se solventa máis rápido. O da copia de seguridade insistimos moito porque é importante ese te des e desa web de Fernando Tellado ayuda, a xuda o WP e as bases de coñecemento. Nada, eu dedícome ás comunidades hispanofalantes en Automatic e en Crecemento eh, Automatic facemos moitas cousas, WordPress.com, WooCommerce, eh, tamén que organizo o grupo de Meetup nas Palmas, eh, traballo no equipo de comunidade como mentor de WordCamps, entre elas esta, que estou moi orgulloso, dela. E eh, podedes me encontrar en calquer cousa, arroba monchomat, xa está. E eh, perdón por toda esta movida.